Bueno, estamos de días parados, pero bueno, creo que chegaron con moitas ganas, o xoves pasado chegaron ben todos en bo estado, con moita ilusión, e a seguir intentar nesta serie de vitorias. Simplemente que non darlle moita importancia á clasificación, nin nada máis que vir a entrenar, facer o mellor posible cada un, eu preparando os entrenos, eles entrenando con máxima intensidade, e a partir de aí non pensando en que chegamos líderes a febreiro, sino pensando que o objetivo é ser campeóns o 11 de maio. Cambiaron bastantes xogadores, moitos do bloque que tiñan estes últimos anos deixaron de xogar. E, bueno, son rapaces novos que van as súas fortalezas son o bloque defensivo e as súas contras, que son moi rápidos arriba, e o balón parado. O balón parado sí que son extremadamente fortes. Bueno, creo que nos ven ben a todos para manternos alerta, creo que nadie se pode relajar, creo que tanto nós como o corpo técnico como os xogadores debemos estar todos cos 5 sentidos postos en que o único objetivo é ascender, e creo que tanto Carlos como el veñen a axudar a ser unha opción máis dentro da plantilla. Creo que nos vai a dar ese xogo entre liñas que nos estaba costando un pouquiño, e iso ten francamente bo.